Sempre me fascinó este pequeno violín. Lembro dende moi pequena, na casa de meus pais. Eu, de pequena, soñaba con xogar con ele. Pensaba que era un obxeto moi solemne, que podería ocupar un lugar privilexiado na casa. E se non me gustaba no trasteiro, acumulado entre un montón de trastos inútiles. Eu só pensaba en tocalo como se fose un baño. Cada vez que o facía, enfadábase comigo, especialmente a avoa, que se era moi cara, que se había que traballar moitísimo para aprender a tocalo. Eu percibía que o enfado tiña relación con algo prohibido, non sei. En fin, quedou esquecido durante moito tempo. Ata que uns anos despois, pola morte dun tío da familia, volví na casa dos meus pais. Por non ter viña de ver auga, e ali estaba na cociña a miña avoa, maquinando. Sentime a falar con ela e de súpeto a historia dese violín estourou diante de min. Puxemos a falar e cando me quixen dar conta, estábamos no trasteiro rebuscando para tocar unhas fotografías e ali estaba. Reveloume datos deste instrumento que parecen incríveis. Eu obsesioneime con a historia. Busquei e rebusquei intentando tomar probas que confirmasen o que me contou. E antopédinas. Así que vos a trasladar esta historia a vos. Pode que prefirades non crela, ou pode que pensedes que son paparruchas. Pero podo asegurarvos que cada línea, cada palabra, cada xesto é certo. Esta historia comeza como moitas das vosas. Comeza como un home que tiña un obxectivo moi claro. Reencontrarme cunha muller. Mira, xa estou no bar que me dixeches, pero non vexo ninguén. Boas. Desexa tomar algo? No, estou esperando por uns amigos. Pero quere tomar algo máis tarde? Prefiro esperar a que veña. Moi ben. Iso é un violín? Sí. Pois o deixaría llevar porque ten que llevarme detrás. Non. Teño un concerto dentro dun par de días e prefiro facerme responsable de todo o que lle poda pasar. Perdón.
collín a chaqueta, mamá. Xa sei que é outubro. Pois... non, hoxe quedaremos para... hoxe quedaremos para vernos, ponernos un día, e despois xa, pois, ensaios de escalla ata o día do... non, non... Mire, mamá, coides que poderás convencer a nena para vir ao concerto? O xoves, mamá, o xoves 25. Vale, pois a ver se hai sorte, podes vir. Que tal? Lo he hecho moito hoxe. Vale, adeus, quero. Magnífico, unha execución asombrosa. Gracias. Permítame presentarme, chamame Leonardo. Eu son Damián, un placer. Toca nalgúna orquestra, Damián? Polo de agora non. Que extraño, logo de ver unha interpretación tan majestuosa, sorprendeme que ningún conte co teu talento. Podería ver o teu violín? Non é gran cousa. Neste caso podemos dicir que o instrumento está moi por debaixo do músico, non si? Podería collelo para ver o máis de preto? Non, xa sabe como somos os músicos de maniáticos para as nosas cousas. Claro, non pasa nada. Estás só, non si, Damián? Estou esperando por uns amigos. Temos un concerto en un par de días e estamos caer. Xa vexo, un pouco de confraternización antes de dedicarse por completo á música, non si? Ben, teño que dicir que continúo abraiado pola túa magnífica interpretación. Esa peza é túa? Sí.
tanto, non quixera perder a oportunidade de convidarche a unha festa que na miña casa. Verás, adícome a ensinanza universitaria. Estarei uns meses en calidade de mestre convidado ao campus. Por esa razón, dou unha festa para xente vencellada ao gremio da música, tanto docentes como intérpretes. Tendo en conta o teu maravilloso talento, gustaríame que existises. No, grazas, pero non vai poder ser. É que teño que verme, temos que preparar un pouco as pezas do concerto, ademais, fai moito tempo que non nos vemos, tamén queremos poner un día, que pasa agora? Damián, podo facerche unha pregunta directa? Adiante. Desculpe. Perdón, son os meus amigos. É que liáronse noutro sitio e... Xa, É un momento. Damián, ti vives da música? Vaya, pois sí que é unha pregunta bastante directa. Se non queres, non tens que responder. A ver, gustaríame dicir que sí, pero non é certo. A verdade é que teño algún bolo esporádico, pero estou traballando xa na forma de empezar a dar clases nunha escola, non? Vives só? Non, a ver, non é algo do que estou orgulloso, pero tampouco me dá vergonza dicilo. Vivo coa miña nai. Damián, cantos son ustedes? 36. A ver, este discurso teu podría mercarche se foses máis novo, con tantas reservas. Pero, por tua idade, xa tiñas que ter posto o teu talento musical ao servizo de canto menos unha orquesta. No, a ver, que pasa? Neste mundo parece que se non triunfas antes dunha certa idade es un fracasado, e non é así. Ademais, a miña nai está enferma, ten problemas de mobilidade, por iso vivo con ela, Damián, como non estamos nesta sociedade de poñer excusas, Mira, eu teño que dar unha festa, estaría moi feo que o anfitrión chegase tarde. Vémonos. Oye, esquece isto. Son partituras. Sí, verás, eu técnicamente son etnólogo musical, especialízome no caso soviético. Fai unhas semanas chegaron a mí por casualidade unhas partituras dun músico completamente esquecido, un xenio dunha región soviética enorme, completamente descoñecido, que por alguna casualidade pasou completamente afastado da historia. Xusto estaba a botarlles un ollo cando escoitei a tua magnífica interpretación. Ben, se me desculpas, teño que marchar. Son boas as composicións dese autor? Ben, non exageraría se dixese que é un dos maiores xenios da música neoclásica do século XX. Podería leres. Se aceptases asistir á miña festa, permitiría botarlles un ollo. Xa, pero é que os meus amigos están tomando lintonas. Que xente tan pouco seria pouco profesional. Sí, ten toda a razón. Casi mellor que vaya para o hostal e prepare algunha das pezas. Pero, Damián, que pasa para quitar no hostal estas horas votarán en menos de 10 minutos? Eso tamén é certo. Estou empezando a quedar sen excusas para ir á súa festa. Non espera que te convidei para menos de 1 minuto. Será un placer. Mira, vamos, que se está faltando. Esta parte da historia foi a máis difícil de recordar. Non hai
xenio. Unha música non tocada nin dirixida en canto menos 50 anos. Isto está moi por riba de todo o demais. Non sei ti, pero eu penso que se poderían gañar moitos cartos ensinándolle estas maravillas do mundo. Eres a primeira persoa da Europa Occidental, despois de min, en botarlles o mallo. Pero como é posible que non lle enseñaras isto a ninguén antes de mí? Hai cousas que teñen que agardar pola persoa adecuada. Xusto acabo de chegar a Olivia, é unha mezzosoprano que perdeu a voz e teño que facerlle un pouco de caso. Volvo a xiña. Sí, pero non toco no grupo, son violinista. Pues esas cosas nos dan de montón de ramo, ¿no? Sí. Perdón. Disculpe. Que tal coas partituras? Pois xa empezou a estar un pouco fino, se digo a verdade non é nada. É mellor que agardes. Son túas, para que as uses como queiras. Iso, así, porque sí. Verás, eu non comprendo estes bicos que mercan arte para logo guardala na súa casa. O talento ten que sair a flote. No, pero isto ten que ser amosado ao mundo con estudos serios, con respeto. Iso virá despois. Antes esta música ten que ser tocada, dirixida, analizada. Se así o decidises, só che pediría unha cousiña a cambio. O que? O teu violín. Non é un trato xusto. Este violín é moi corrente, é vulgar, non vale nada. Verás, digamos que me gusta coleccionar instrumentos que pasaron polas mans de xenios. Non, pero é que eu non son ningún xenio. E ademais este violín estivo sempre presente nos grandes fitos da miña vida. Non podo, lo sinto, Leonardo, pero non podo. Damián, tal vez sexa o momento de que pases páxina. Eu teño que marchar, teño que falar con un convidado destes de pasta, moi forrado. Un convidado que ten tantos sacos que podería marcar a miña casa 10 veces. Xente con pasta, xente libre.
Despois disto, o balei máis absoluto. Ata que... ¿Quién anda ahí? Hola. ¿Qué va a ser? Tráigame un café americano, por favor. Mira, o xornal de hoxe teralo por aí. ¿O qué? O xornal, o periódico de hoy. Ah, ahí lo tiene. Mire, perdone. Una aspirina tendrá. Sí, claro. Sergio, está ahí. Sí. Oye, que no se puede dormir aquí. Perdón, Max. ¿Qué le digo? €30. ¿Puedo hacer una llamada? Sí. Aquí tiene el teléfono. Nena, ¿Qué quieres? es que pasó una cosa con cara. ¿Qué carallo quieres? ¿Pero qué pasa? ¿Por qué te pasa así? Parece normal desaparecer, pegarse a mi droga de chaval, como si no pasase nada. ¿Pero qué dices? ¿De qué falas? ¿Cómo que de qué falo? Joder, con mamá no hospital. Estoy chamando que me cheteta. ¿Cómo mamá? ¿Qué le pasó a mamá, nena? ¿Qué le Vaya. pasó? ¿Quiere que lo lleve? Sí, se fai un favor. ¿Cómo? Se fai un favor, pode levarme a Cabecería. Disculpe, no lo entiendo. ¿Dónde estoy? En la Real de Tajo. ¿Cómo? La Real, Toledo.
Toledo. Toledo. Toledo, hombre, claro, ¿dónde cree que está usted? Yo tengo un concierto en Galicia. ¿Qué día es? Hoy es miércoles. Tengo que estar en Galicia hoy mismo. Se ve un poco perdido, un poco sucio también. ¿Está usted bien? No sé cómo he acabado aquí. A lo mejor estuvo usted en una despedida de soltero. Bueno, he estado de fiesta un poco. Pues se ve que sus amigos son un poco cabrones. ¿Dónde tiene ese concierto? En Coruña, mañana. Está bien, suba. Yo le acerco hasta donde pueda. Después ya veremos cómo lleva usted con él. Gracias. Duerma un poco, descanse, que lo veo hecho tonto. Muchas gracias por llevarme. No, hombre. Tengo que llegar, se lo debo. ¿A quién? Si no es mucho preguntar. A Vane.
tamén a tua vida. Iso nada. Non me soa nada. Iso é o que lembra que eres unha persoa que non se sabe divertir. Vulnerable a todo. É vulnerable como unha diversión. Non me preparado para navegar polas cuadras, genial. Estás esquivando as mías preguntas. Debes unha explicación. Nada diso. Mira, se non fose por mí, non hubieras podido vivir esta vida de ricachón. No, ese non é. Ese non é. Non sei que fixeches, pero ese non é. Estropeaches a miña vida. Desde logo que si que eres ti. Vin a vidora que te pegaches no Instagram, no Facebook. Pareceume espectacular. A miña vida é unha merda pola tua culpa. O concerto cancelado, repudiado pola familia, polos amigos, pola xente que antes me daba traballo. Por la razón dos Sintonics. Tes moi boa memoria que que eres. Mira, o ese concepto deberías agradecerlo. Non deberías ser sustituto de ninguén en conceptos mediocres de música convencional. Neste caso, deberías vivir a vida que te mereces. E se a tua familia e os teus amigos non o entenden, quizá deberías escoller outros millóns. Son asqueroso, me tiraches a miña vida. Mira, ten en conta que esa é a vida que toda persoa digna de chamarse tal se merece vivir. Neste caso, a clave é aquilo que che din. Pero de que falas? Por que sempre intentas confundirme? Non veres, que como sigas berrando botar antes este traballo non terás onde caer morto. Que foi aquilo que che din? De que falas? Pero ti espago. Pero é unha decisión inteligente que fixeches na grande e nin te lembras. A ver, recordas aquilo que che din? A música do xenio soviético? Vai, e agora tens na tua mochila? No, eu despertei en Toledo, un salario son de sentada. E agora chegas na tua mochila, estou certo. Mira ben. Non sei que queres que toque aquí, pero aquí non hai nada. Dame gracias. Mira ben. Devíamos estar muy bien, ¿no? ¿Cómo pudierais esquecer de ti? Fai o favor de botar un ollo a esa música. No, esto es fervosísimo. Que son túas. Que esperas? Pero non sei que queres que faga con isto. Vamos a ver o mundo. Eu montaría un
compositor e director de orquestra. Vamos a forrar toda a etapa da súa infancia e vamos a forrar tamén a etapa na que se converteu en músico. Incluso vos vou a forrar esa etapa tan escura da súa vida na que desfrutou sendo un millonario amnésico. Vou vos contar exclusivamente o que sabemos con certeza. De feito, vou a lervos un artigo. Na primavera do 2019, Damián, recurrindo á publicación dun anuncio, logrou reunir unha pequena orquestra para executar varias pezas compostas por ele. Aínda que empezaron con pequenas actuacións no ámbito local, axiña entraron no circuito de salas e a figura de Damián recobrou un crédito a pasos axigantados. En outono dese mesmo ano, xa enchían auditorios de mediana envergadura. En decembro do 19, a súa música foi registrada en estudo pola Orquestra Sinfónica de Galicia e acabou os primeiros postos das listas de éxitos tanto en tenda física como nas plataformas digitales. Incluso rompeu o listón de visualizacións en YouTube. Poucos meses despois, tamén chegou a un acordo co grupo editorial Mondadori para escribir as súas memorias por unha cifra de 3 millóns de euros. A música converteuse na redención dun mundo que estaba ao fracaso. Desa etapa, precisamente, temos as dúas únicas misivas que se intercambiaron entre Damián e Ana. Querido Damián, poño ben querido, pero tal vez non debería poñer. Únicamente podería escribilo en calidade de agarimo a un tempo no que ti e eu mantiñamos unha correspondencia
sempre. Mire, eu non sei se non teremos que ampliar a medicación, non? Porque últimamente non dorme nada ben. Durmo, pero que non descanso. Xa. E cando ten cita de novo con ele? Non sei, coido que esta semana teño anotado por aí. Pois non se despiste, porque eu non quero máis sustos destes. Vale? Vale, digo conta. Ten unha chamada. Sí, Damián, no, sí, quen é? soy Leonardo. Soy Leonardo. Damián, no te hagas palos, no te digo Leonardo. Pero como sabes que estou aquí, cabrón? Es o mal hábito de adquirir bastante con manos nuevas. Vou colar. Damián, deixa de decir palabras, que comportémonos como se manda. Sinto que tengo que llamar a alguien que me pase, tal. Damián, Estou moi ben, non se de molestias. Mira, deu-me muitísima mágoa darme conta de que desapareces. Ou que lo intentaches, porque o día seguinte de facelo xa sabía que estabas aí. Que? Os coches sí, estás como aí. Estou moi ben aquí, sí. Damián, cando te faz seguro, non me enganes. Nin a mí, nin te enganes con nadie. Mira, estive pensando, deu-me muitísima mágoa que te desfixestes do meu regalo. Pero que dices? Mañana, non te vas a sopar. Le fixestes das partituras. Mira, se fosen túas, ou que un regalo artístico algún, pero está pensando nunha obra mestra, na altura de Mozart, Ravel, Sibelius ou Tchaikovsky, pareceme un fin de vida fascinante. Mira, que vergonza, sí? Cando un día, paseando por aí, atopei nun rastro, Damián, un dos regalos máis famosos que fixen na miña vida. Estaban lexibles. Foron a parar todas a un río. Xa casi non se poden nin ler. Imagínate a miña cara, cando os vexo ali. Que te crees que é estar privado no mundo de semejante cousa? Que máis queres? Tiñas éxito, prestixio, cartos, Damián, ti non me enseñaste un chorro que romanticón deses. Ai, que a miña familia non me quere. Ai, os meus amigos non me queren. Damián, que é iso comparado con o que aparece nas enciclopedias? A ver, xa levas aí moito tempo. Que pensas facer? A poder ter no teu exilio para cuáles? En medio da nada, atopamos unha entrevista a un libro que Damián concedeu durante todo este tempo. Non se sabe moi ben a que se debeu esa entrevista. Igual non quería ser escritor, ou non quería baixar as súas vendas, ou mellor simplemente estaba tratando de enviarle alguna mensaxe a alguén. O caso é que Damián confesou nesa entrevista que o seu en realidade tratábase dun exilio. Voluntario. Non foi sinxelo entrar por mí mesmo nun lugar onde a xente entra en contra da súa vontade por imperativos de pura necesidade. Ás veces penso que fui moi valente, outras que fui un cobarde. Cheguei a pensar en tomar medidas máis drásticas, por dicirlo de alguma maneira. O de miña nai foi o golpe definitivo. Cando perdes todo, podes permitirte o luxo de desaparecer e incluso de liberarte da música.
Diana. Diana. Hola. Fernando. Fernando, xoga comigo a partida. Xa non me lembro da última vez que te gañei. Xulián. Xulián, xoga comigo, por favor, que estou farto de facer solitarios. Hei de recoñecer que unha das razóns para recluirme aquí foi fuxir da xente. Algo casi imposible. Como o feito de que justamente aquí acabei por facer vos amigos. ¡Música, por favor! Damián, tranquilo. Desculpa. Non me din conta. Pois que unha profesional como a ti non se dé conta de certas cousas. A ver, que tampouco fai falta poder ponerse así, xa te pedín perdón, Non sexa Rosmón. Julián, que xogas comigo, que non quero facer máis solitarios. Henrietta. Quen o diría? Eu que nunca fun de amoríos platónicos dende o instituto. Porque un madura e deixas de desexar dende a loxanía a xente que non coñeces. Pero con ela foi así, a bella usanza. Pero había que andar con moito tino porque ela non falaba con ninguén e aquí hai moita xente que está moi mal da cabeza. Non podes abordar a calquera así por as boas. E para máis Inri, un día chegou aquel tipo. Quen era aquel tipo? Non sei, era a súa parella. Non tiña linguaxe sexual de parella. Era o seu tutor. Non sei, igual era o seu irmán ou algo. Non sei. Hola, bo día, Damián. Permítame que fale con vostede. Pero vostede sabe como me chamo? Home, vino, coñecino o momento, o gran Damián Suárez. Verá, é que eu son dos doutores do centro e son moi aficionado á música. Contemporánea, clásica, neoclásica, todo o lote. Mire, estou aquí intentando desconectar da música, precisamente. Nese caso, compoñer novas pezas non será a súa máxima prioridade, non sei. Pois non, claro que non. Estou intentando aloxarme dela. É unha mala. Levo moito tempo agardando novo material seu. Se me desculpa, teño que marchar. Teño unha sesión de musicoterapia cunha paciente e non quero chegar tarde. Foi un placer. Dica logo. Dica logo. Henrietta. Que está facendo? A ver, tranquilo. Tranquilo que non ia contar,
Sí, pero escoíteme, é como unha rapaza que entrou fai un par de semanas. É que resulta que me soa da miña vida anterior, non sei se do instituto ou de que, pero sí que coñezo, é unha bella amiga que cambiou moito, seguro. Pero non sei se podería... Daniel, estás a ver que fale de cousas que non podo falar. Ben sabes que non che podo dar datos. Pero, por favor, é o meu pasado. Se fose ela, sería toda unha alegría. A ver, mira. O certo que hai cousas que xa saíron na prensa. A ver, mira. Chamase Enrique. Enrique. E, a ver, tivo un intento de suicidio. Bueno, tomou unhas pastillas, entrou bastante mal. Pobre muller. Xa. Non che soa do instituto. No. Debe ser... confundirme. Xa. Enrique. Mira, seu pai é unha persoa bastante influente, ten unha superempresa, non sei moi ben a que se dedica, pero, bueno, é unha persoa admirada. E a súa nai dedica a música, creo que compón, incluso música clásica. É moi boa, o que pasa que en vida non lle recoñeceron os éxitos, en fin. Cuido que xa sei de quen me falas. Sí? Pois ela tamén se dedicaba á música, supoño que pola vinculación coa nai. Sí. Non sei, claro, levou moi mala morte da nai, estivo tomando pastillas, despois tivo problemas coa alimentación, ao pouco tempo o mozo deixouna, caeu en depresión, ansiedade, estivo fatal. E nada, o que che comentaba antes, tomou as pastillas e botouse a dormir. Bastante complicado. Pero dis que facía ou fai algo relacionado coa música? Sí, a ver, cando entrou aquí, entrou unha de milagre, pero cando entrou tiña unha problemática bastante importante, unha medicación forte, e que resulta que o pai quería afastar da música, pero, claro, ela estaba moi vinculada, porque de algún xeito a música, eu imagino que lle lembraba a nai, non? Non sei, o que che digo, a verdade é que foi unha milagre que entrase aquí. No, acabou. No, pero está seguindo algún tipo de terapia agora? Claro, é a ela que lle daban a musicoterapia. Non sei se enteraste de que se fai agora. Sí. Gracias. Xa. Tú tira de la lengua. Mira. Contenta con eso. Sí, escribindo merda. Iso é o que escribo. Escribes música? Sí. É unha novidade. Sí, os seres humanos somos así, a veces mutamos e somos imprevisibles. Tranquilo, Damián. Está moi ben. Mira, levo moito tempo no atasca. Coidas que sería posible meter un violín aquí no centro? Ai, no. Mira, un obxecto deses monta moita lera. Pode ter aos pacientes, non. Pero, a ver, sí, pero non digas que para mí. É para tocarlle o resto de pacientes, así como se fose unha terapia.
fago unha especie de concepto, xa sei que é un tema delicado, pero poderíais consultarme. Ai, que acabas comigo, Damián. Mira, por poder podo consultalo, pero xa te digo que vai ser moi difícil. Pois cando saigas algo digo. Sí. Teño unha idea. Hai un momento que coa arte chegas a un momento que te empezas a facer preguntas. Todo o que escribo está ben, todo o que escribo é unha merda. Está preparada el dieta para escritar música. Rapazes, mire, teño que preguntarvos unha cousa. Xa sabedes que eu levo moito tempo aquí intentando fasmarme da música. Sabedelo perfectamente, verdade? Sí, pois eu resulta que de un tempo a esta parte estoume volvendo a refacer con ela, non? E recuperei un xogo que tiña eu de neno. Sí, a que son as persoas. Sí, estou un pouco mal, sí. Pero eu no vosso caso teño moi claro. Ti es funk, tío. Sí, bailable e negroide. Sí. Ti como hai días que es luminoso e outros que vives atormentado. Es pop barroco con arranxos de vino. Sí. E ti es... Ten que ser por voz ou algo, pero es unha fodida área de ópera italiana. Sí. Xa sei que estou mal, pero tedes que axudarme. Hai unha muller que entrou aquí para un par de semanas e é tan enigmática e tan misteriosa que non son capaz de descifrar a súa sonoridade. Podedes axudarme? Sí, xa sei que non sabedes de música tanto como a min, pero basta con que me describades, con que me digades algo sobre ela, para eu facerme unha idea. Como? Falar con ela? Non se pode porque está medicada e non quero meter a pata. Dime, a que pensas que soa? A mí, lembrame a un retrato do antigo Imperio Español, pero do Imperio Español decadente. Algo así como Fernando Sánchez. Él pasó mucho. Sí, tamén. Pero
sea que ti te soa a marcha imperial, a un paso doble, a unha festa de povo. E ti? A mí, desde o primeiro día, tenme carácter, paixón, unha muller dura de rostro. Claro. Como non a escoitei falar nunca, xuraría que é argentina, ou algo similar. Un tango. Sí, interesante. E ti? Pois a min a ti pareceme que é así un pouco excéntrica. Como se lle pudiéramos ver os ollos, sería así algo tipo María Antonieta, sabes? Pero claro, con destino trágico, por suposto. Tío, que te refires? Te refires a un vals austríaco. Gracias, rapaces. Ya teño todo o que dices. Joder, o jazz.
os artistas interpretan a realidade, pero tenden a esquecer que mentras se dedican a esta tarefa, a mesma cambia e muda. Vaya susto que me meteu, estaba totalmente concentrado. Vexo que volveu a compoñer. Que boa, non? Sí, xa sabe. Deume por aí a arte. E compón por algún motivo especial? No. Non quería ser indiscreto. Verá, Damián, escoítese por aí que anda na procura dun violín. Tive a idea de que o mellor estaba tentado a tomar a súa música con deles. Verá, onde que só sexa por practicar o nivel persoal non poderá ser. A musicoterapia neste centro levo a eu, e non podo permitir que un interno ande trastexando con un violín poñendo en risco a estabilidade dos meus pacientes. É unha mágoa que me diga iso, porque eu precisamente quería usalo para os meus pacientes como terapia. Eu creo que nos viría ben a todos. Sinto, Damián, vostede é bo, pero non pode ser. Ese violín... Perdoe, que recórdame moito a... Mire, non sei cales son as súas intencións nin co violín, nin con el dieta, pero somos os profesionais os que temos que desenvolver a tarefa para que estemos preparados. No, pero a música, a arte pode curar máis longe do que poden as medicinas. Sí. Déxeme ver que anda a compoñer. Só por curiosidade, non se faga ilusión. Isto. Sí. É só por curiosidade. Sí, non ten moita calidade. Isto. Unha baralla, tamén te gusta xogar? Sí. Bo? Non se pode dicir que sexa mala. A verdade é que me dixo gañar polo resto de pacientes para que non se faden comigo. Vexo de unha forma. Isto é moi bo, é moi interesante. Damián. No, está sen acabar, sen tocar. Damián, que está vostede a facer? Digo, con todo que vostede acabou, o seu reconhecimento, o seu éxito, lendo isto, é imposible non imaginarse unha orquesta tocando diante dun auditorio a rebosar. No entanto, vostede está aquí, rodeado de tolos. Son desesperante porque penso que estou a falar con unha persoa completamente sana. Vostede non é tolo. É o único que quero tocar o violín. Damián, para que queres tocar un mísero violín cando podes compoñer pezas de calidade con maestra? Mira, eu sempre pensei que a música era como xefe. Un violinista non é máis que un soldado. Logo está o compositor, como general, ou o director, todo un capitán. Xa, entendo que di, nun mundo no que impera a lógica, iso tería sentido. Sí, pero eu só quero tocar o violín. Damián, xa lle dixen, sinto moito, pero por moi bo que sexa, non o podo permitir. Quere botar unha partida? Dixo que lle gustaban as cartas. Gustan, pero pasado o tempo. Veña, eso é un sí. Veña, vamos a lá. Vale, que gaño eu? Que querido? Eu son moi bo, se gaño quero algo. Que se volveu ambicioso de golpe. Sí, mire, se gaño podería tocar o violín. Sí que ousado vostede. Se gaña? Se gaña vostede, doulle unha das partituras. E vostede que diga que teño que propagar polo mundo, pois propague, doulle unha que non teño moitas. Non sei que non perderá máis. Veña, Anímase. baralla. É un placer xogar con vostede. Non teño intención de perder. Quen gañará? A musicoterapia
Gaño. Gaño, veña esa música. Aí ten. Unha falla. Se quere máis vai ter que seguir xogando. Veña, vamos outra. Teño ganas de ver como acaba esta composición. Gañeiro outra vez. Veño, marido. E ten outra partitura. Outra falla. Non vos nada. Sí. Sí, como. Que, Damián? Botas outra? Pois estou perfecto. Veñome arribísima. Así. Gañeiro outra vez. Veña esa música. Está ben. Que non haches nada. Como pode haches esta minuta? A tua música para curar almas. Que non haches nada. Súbame a todo normal. Isto non é normal. Non me falles algo. Isto non é normal.
Damián, tes unha chamada. Vale. Sí. Primero. Elena, sí, hace casi un año, sí. Elena, ¿cómo se llama tu momento? Sí, esto no es. Sí, todo muchísimo, Elena, de verdad. Ahora se estudia, ¿no? Sí, estoy empezando otra vez con música. El arroz. A minha irmã. Bueno, Damián, se asinas, podes considerarte por fin unha persoa completamente sana. Gracias, moitísimas gracias. Xa sabes, podes irte cando queiras, ainda que imagino que ao mellor desexas agardar a ver que pasa con Henrietta. A ver, este sitio é pequeno, xa sabes que os rumores cruzan as paredes. Xa, sí, agardarei, claro que sí, pero iso non supera ningún problema, non si? Coido que non. Xa sabes que non depende de min, pero se me permites aventurarme un chisco, Henrietta é unha persoa completamente nova. Parece ser que a terapia que estaba a levar non era axitada e que é hora de aceptarlo. Así que non te preocupes, Damián, confío que nos días comenzarás unha nova vida e que este reencontro co teu irmán será o colofón dunha recuperación formidable e definitiva. Moitísimas gracias. Bueno, xa podes marchar cando queiras. Hola, Damián. Hola. Veño a comunicaros que non teño pensado asinar a alta de ninguén. Ainda que contradiga o criterio de outros médicos do centro, se non podo certificar por min mesmo que un paciente está sano, non penso facelo. Tranquila, Henrietta. Mire, los dos estamos perfectamente restablecidos. Non necesitamos un papel que diga. Non un papel que quere. É o que certifique que un paciente está en condicións de abandonar o centro. Henrietta, ten que entender que temos que marchar. Damián, vostede faga o que queira. Eu teño a unha paciente ao meu cargo e penso facerme cargo dela. Esta paciente non está curada, non se engane. O que están facendo é unha irresponsabilidade. Evidentemente que cos trastornos do amor podemos levarnos a engano, pero esta persona non está sana. Mire como se ponga. Henrietta, marchamos. Vostede faga o que queira. Eu continuaré a miña terapia con ela lonxe de pílulas musicais de efecto transitorio. Mire, se quere marchar, marche. Use a súa música para gañar cartos, facer feliz a xente, pero deixe a psiquiatría
aos que estamos preparados. Mire, se quere marchar con ela non o podería evitar. Pero teña clara unha cousa. Haberá consecuencias.
Estou canso e o corpo non me pide outra cousa. Bueno, unha aperta tamén. Outra, Leonardo. Falamos. Henrietta! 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 Thank you.